O señor Farruco, José Luis Bernal Farruco, aquí estamos. Pero Farruco, machiño... Collítesme no excusado, dispensando. Con toda a calma. Bueno, pois, benvido, estás excusado, naturalmente. Moitas gracias. Senta, por favor, agradezoche moitísimo que viñeras, que fixeras ese esforzo dobre, o de excusado e este, non? Por Dios, compañeiro, irmán da terra do tempo. Bueno, do tempo, carallo, se tedes máis... Va. Cala a boca, Farruco, ben querido. Hai que dicirlle a produción que a auga fai medallo. Che, pois temos tamén auga, incluso, bueno, se queres, Farruco. Sea casi mafogo cando me bauticei. Pois sí, a verdade é que anda que non tes anécdotas, Farruco, anda que non tes unha vida interesante, non? Compostelán, do corazón de Galicia. De Compostela. ¿No? Eu nacín na Rúa do Vilar, e se a Rúa do Vilar é o corazón de Compostela, e Compostela é o corazón de Galicia, eu nacín no corazón do corazón. Amigo, eso é unha frase para aplaudir. Sí, señor. Ferreteiro por vocación familiar e por tradición familiar, escaparatista extraordinario. Non, por imposición familiar. Sí. Imposición familiar. Eu andaba de gandalla, andaba por aí de festas e de romerías, e meu pai un día secuestroume, meteume na ferretería, e eu non quería sacar mentalidade de pechadura, e dediqueime a expresarme hacia o exterior polo escaparate. E a través do escaparate intentei contar cousas que a veces doume moitas satisfaccións, outras veces moitos disgustos, e de vez en cando algunha patada no cu. É que pasaches, non sei se o sabedes, pero Farruco tivo un consello de guerra. Señores. Por qué? Ui, facendo a milicia universitaria en Montelarreina, pois por desacougo, porque non collía na miña piel, porque non era capaz de obedecer á disciplina, entonces fun sometido a un sumarísimo consello de guerra. E cando puxeron a toda aquela compañía de firmes diante do señor que lía Oscar, dicía: el caballero aspirante oficial de complemento será sometido a un consejo de disciplina militar por cometer actos de bla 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 bla, falta de respeto en la persona del teniente coronel, cantos subversivos después de silencio, injurias al jefe del establo. Del jefe del establo, Sí, que daquella era su excremencia. E berrei: soy inocente, viva España! E o tipo emocionouse. Ah, sí? Sí, emocionouse. A mí interesaba o de bla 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 que non explicaches, Salvoume de irme a uns 7 anos, que era a pena que pedían para min, su eminencia reverendísima, don Fernando Quiroga Palacios, cardenal, eminentísimo señor, una oveja de su rebaño se va para el carallo. Implore a Dios por mí si es que existe y acompaña a mi pobre madre en los terribles momentos de dolor que la esperan. La falta de perspectiva en mi vida me hizo cometer actos contra la disciplina militar. Seré sometido a una difícil prueba. No podré soportarla. Tomaré una decisión muy seria contra mi vida. Besa su sagrada púrpura la oveja negra de su rebaño. Falas máis rápido que a min, tío. Que pasa? Y me salvó. Ois? E contra Franco, machiño, porque outra vez... Cando foi que tiveches tamén outro problema disciplinario por un problema en Francia, os francos, que che pasou? Non, ali meteronme no Tribunal de Orden Pública, o top mítico. O top famoso, que estábamos metidos todos os políticos con inquedanzas, con que non collíamos na nosa pel. O tope de música, pero daquela, Con vagos e maleantes, sí, señor. Sí, señor. Eso era presentando un festival no Salón Teatro a elección de Mr. Feo, que ganou tristemente... Mr. Feo, que ganou tristemente coñecido Alejo. Alejo, o mítico Alejo, en paz descanse, sí, señor. Chamaba amigo peligroso, imagínate. Chamaba Alejo, chamaba peligroso. Eu me acordo de Alejo andando cunha bici por Santiago cantando: aí vienen los morancos, sí, vienen los morancos, sí, e tal, ¿no? E que pasou? E isto, mentras o xurado deliberaba a ver quen era o máis feo, entonces eu contaba historias e contos e tal. Sí. E ocorreuseme contar un conto, pero tan inocente como... Había un paisano que estaba nos campos dos lixos en París, me dicir, os campos elíseos. Claro. Entonces, cando pagou o café, dixo: Garzón, cobrando. Entón sacou unha moeda daquela, que era un peso, 5 pesetas, pagou, e dixo Garzón: non é posible pagar con esta moneda, hai que pagar con francos. E entonces dixen eu, señalándole ao Franco: el ojo este que en carallo é Cantinflas. Eu teño escoitado anécdotas tan divertidas túas. Meteronme no Tribunal de Orden Público por injurias a su excremencia ao jefe del Estado. É que zafaches polo cardeal de novo, non desta vez pola... Non, zafei porque coincidiu cando estaban xuzgado en Madrid o primer asesinato da ETA, daquel Meritón Manzano, e entonces o fiscal dixo que tiñan máis que facer que escoitar malos chistes de provincia. Lógico, además. A mí había un fiscal inteligente daquela. Para un que había, non? Sí. A mí contarás unha anécdota divertidísima unha vez nunha festa en Ourense,
en plena actuación, o cura aparece polo medio da xente e que pasou, Farruco? Cuidado con la boquita. Cando cheguei eu ali, dixeron os paisanos, mire, temos problemas, dixo don Manuel, que usted era un mal falado, que usted era un home que andaba meténdose con todo o mundo, e que se viña usted non facía a misa grande. Zarre, carallo, son eu máis importante que a misa grande. Que pasa? Bueno, pactamos e salín á actuación. Salín ao escenario, e cando estaba contando o conto aquel de papá, por que mamá ten máis... Non, mamá, por que papá ten máis botóns na petrina dos que teño eu? Porque papá dispensando ten o piranjallo máis grande. Pois logo o noso cura don Manuel debe ter un piranjallo de carallo que ten botóns de arriba a baixo. Eso pareceulle mal. E saliu don Manuel. Un home... Ese aplauso para o piranjallo do Manuel. Para o piranjallo. Ainda vai medrar. E saliu don Manuel, ca súa tella de cura, unha sotana, abrindo a xente como mar de Tiberíades, e díxome, cuidado con la boquita. E dixe, eu teño usted cuidado ca súa, que teño os tocos cheos de merda, e doi unha patada e collo tétano. Que pasa? Sí, señores. Pero... Dice, respete o meu púlpito como eu respeto o seu. Pero ao final fixaste las paces. Non, a paz foi moi simpática, porque eu dixen, respeto o meu púlpito como eu respeto o seu, señalándolle a iglesia. E cando marchei para a taberna, veume o presidente da comisión de festa e dixo, moi bien, moi bien, moi bien, así se fala, coño. Por fin chegou alguén que lle dixo algo a ese cacique, coño, moi bien. Pero nese momento abriuse a porta da taberna e entrou o cacique, o don Manuel. Vai o tipo, mira para él, mira para min, mira para él, mira para min, e dice, usted é un sinvergüenza, hombre. Eso é moi do país, tío. Sí, sí. E acabei tomando as tazas con don Manuel. Con don Manuel, claro que sí.